Respeto Como máis. está tan apagado, por favor, algunha requenceira na sala? Algún requenceiro que queira? Ai, por aí vexo que alguén levanta a man. Moi ben. Se Vicente vexo que segue apostando polos dedos para mudar as obras, xa temos alí suficiente horas. Xa sabedes que eu estou moi preparado, porque Sí. cada frase ten moito, moito. Cada frase ten moito, moito. Deixa, que ainda é moi cedo. Bueno. Ben, temos aquí a Rolando, Rolando que que vai gustando a todos os ratiños, unha gran compañera. E tamén un gran actor aquí, o meu veciño da terra de Soneira, do Concello de Vimianzo, o gran actor que me fai a pelota, Vicente Moedano. Bueno, efectivamente, benvidos, benvidas a esta sexta xa edición do Premio Para rimar Galicia en Portugal. Sexta, isto xa é todo un logro, eh? Seis galas xa. Quen contaba? Quen contaba, quen contaba. E as que nos quedan, e as que nos quedan, eh? Ben, sabedes que estas galas, pois, están organizadas pola Escola Oficial de Idiomas, de Santiago de Compostela, naturalmente, tamén da Consellería de Educación, etc. Unha gala que pretende, como xa todos sabemos, despois de 6 anos, a presentar as poesías, os poemas editados e as cancións foron editadas e producidas na Galicia en Portugal no ano anterior. Unha gala, pois, de achegamento, de arrimamento, de irmanamento. Hai catro categorías, eh? Hai catro categorías. A mellor música galega, a mellor música portuguesa, a mellor poesía galega e a mellor poesía portuguesa. Esto mesmo. Moi ben, falamos un pouco de... Ah, isto hai que dicir tamén, Arrimar, que xa galas, Arrimar Galicia Portugal, esta organización, que parte da EOI, fai parte tamén da Galusofonía, unha entidade maior onde participan bastantes máis entidades, que hai que dicir que cualquier entidade de cualquier país da lusofonía, se hai aquí algún representante de Angola ou Brasil, pódese sumar a esta iniciativa como, sobre todo para nós, para galegos, para os galegos e galegas, como unha necesidade, unha proposta necesaria para nós. Entendemos que é un camiño que está moi verde aínda, non? Moito verde esta comunicación entre nós. Xa vos vou traducir e xa digo de antemán, aquí estamos explicando, somos todos como irmáns. Somos como irmáns, exactamente. O que contrario para esa discusión é son a mesma lingua galego portugués, non son a mesma lingua. A mí que máis me importa? Si son a mesma lingua que discutan aí na EOI, si son a mesma, si non. Temos que abrir, eu quero falar cos portugueses, eu quero falar cos brasileiros, quero que haxa esa observación mutua, que nos coñezamos. Somos a mesma área lingüística Eso ninguén que me corrixa o director de EOI, somos a mesma área lingüística e entendo que andemos moi despistados. Por eso estas iniciativas deben ser aplaudidas, non? Eu xa sigo traducindo, que estas cousas son normais, xa vos vou a repetir, que somos todos iguales. Somos iguales, sí. Que facemos, Lupe? Damos a entrada? Sí, non, xa verá que empezará a ver aquí os premiados. Entramos na dinámica de entrega de premios, aínda que todo o mundo xa sabemos que somos premiados, temos que manter este protocolo porque para eso estamos gala, se non quedamos en casa. Pois veña, vamos daquela cos 10 poemas galegos nomeados que son... Aí temos, mira, Ana Romaní, María Lago, Rosa Enríquez, Arantxa Nogueira, Carlos Lorenzo Baldo Ramos, Francisco Fernández Naval, Lucía Cernadas, Eduardo Estévez, Iria Piñeiro, María Lago e Rosalía Fernández Rial. Penso que é importante escoitar estes nomes, que se sintan, que vexamos que hai. Irei do teu luar ao teu baleiro. Tránsito azul por entre a néboa dos teus ollos cegos. Percorrerei o val da luz a verte á escura. A nosa xardinera popular. Repetir o quérote con mil grafías, classic, modern, typewriter, con mil grafías, como se ninguén o escribise antes, buscar ás tentas lubricante na pantalla e perverter o tempo, as mans lixadas que recordarás apenas. E o noso gran premiado Ángel Xoel. Noa. Interrogativa. Reclamándolle respostas á realidade. Ninguén? Ninguén? Ninguén vai chamar por nós? E xa, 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 Esto. Vou dicir que contigo, querida Ana, vai por aquí o premio para Berjatiña. Vamos ca gañadora, que é Rosalía Fernández Vial. Detrás do espelho, todas éramos a mesma mulher. Nua, interrogativa, reclamando-lhe respostas à realidade. Ninguém vai chamar por nós? Ninguém. Silêncio. Porque sois a mesma mulher sem rosto, sem nome. E se nos criamos? Que cada uma se debuxe da forma que queira. E foi assim como demos à luz os nossos lenços, sonhando pincel, imaginando cores a grande escala. Foi assim como começamos a parir-nos, até nascer entre os marcos ceibes da fantasia feminina. Assim, hoje vejo nos seus olhos que o teu retrato sou eu. Entrega o premio Mercedes Mansón á mellor adaptación dun drama de Santiago Compostela e recolle Rosalía Fernández Vial. Ole, Rosalía. Detrás do espello, todas éramos a mesma muller. Nua, interrogativa, reclamándolle respostas á realidade. Ninguén vai chamar por nós. Ninguén. Silencio. Porque sodes a mesma muller sen rostro, sen nome. E se nos creamos? Que cada unha se debuxe da forma que queira. E foi así como demos a luz aos nosos lenzos, soñando pincel, imaxinando cores, a grande escala. Foi así como comezamos a parirnos, ata nacer entre os marcos ceibes. Da fantasía feminina. Así, hoxe, vexo nos seus ollos que o teu retrato son eu. Moito obrigada a todos e todas. É para min un placer estar esta noite aquí, sobre todo vendo estes rostros, estas olladas amigas, que sinto que son en realidade o mesmo rostro que nós. Viña pensando de camiño de Bergantiños, terras liberadas, un orgullo ter aquí ademais a unha regueifeira bergantiñá nesa poesía popular. Tamén dixemos que íbamos conquistar un pouco a terra soneira, estamos aí entre as dúas a ver si movemos os mapas. E é para min un placer estar aquí hoxe asomándonos a este abismo que penso que é a poesía, non? E este poema do que fala en realidade é de intentar, digamos, traspasar os espellos e ser capaces de chegar a unha outra beleza posible, non? A beleza que está detrás do espello, onde todas podemos ser a mesma e diferente, mais onde todas, sobre todo, nos podemos construir e reconstruir como mulleres desde ese ecofeminismo que considero que son a ecoloxía e o feminismo as únicas dúas vías posibles xunto á arte de ter un futuro posible como seres humanos, non? Quero darlle as grazas. O que traía lanzado é totalmente diferente, xa sabedes que estas cousas pasan, pero que non quero esquecer, darlle as grazas á Escola Oficial de Idiomas, por suposto, tamén á organización en concreto da gala, a cada persoa que estivo organizando a gala, por este recoñecemento, por invitarnos a ler poesía, porque a veces estamos centradas nesta sociedade utilitarista, non? E non nos decatamos de que ese valor incalculable da poesía é o que fai que poida conter verdades, non? E que poida emocionarnos, e acho que eso é moi importante. Quero agradecer, por suposto, a cada lector e lectora por asomarse a ese abismo, a esa ventá, ese rostro que é o detrás do espello. E, por suposto, quería sobre todo agradecer o feito de compartir este premio con outras catro mulleres poderosas nas que me sinto reflectida, non? Sobre todo a gran conclusión, non sei por que trouxe o papel, porque non dixen absolutamente nada. Pero a gran conclusión, a conclusión que quixera sacar de todo isto, que foi o que me acaba de vir á cabeza, é que penso que o obxectivo de algún xeito é mudar as fronteiras por pontes, que é un verso que canta Guadi Galego, que me parece moi axeitado, non? Porque Guadi ademais é unha muller na que eu me vexo reflectida e a que admiro moito, e por tanto é un placer compartir con Marxa, con Guadi e coas demais compañeiras este recoñecemento, e eu penso que ese retrato que somos todas, pois que somos tamén o retrato vanguardista de Maruxa Mallo, de Nadir Afonso, somos o retrato tamén da Galiza profunda, somos o retrato tamén dos cravos do 25 de abril, das Trece Rosas, somos o retrato das 10 follas, por suposto, de Rosalía de Castro. Entón, que medre a poesía e que nos podamos ver reflectidas como seres humanos que viñamos a este planeta. Pelleu aquí un pouco e síganos a estatueta. Ya esa estatueta que Pezas únicas duns artesáns da Estrada. Eles son Fernando Porto e son Trinidad Barranco. Ben, representan, como vedes, aí dous paxaros, dos pomos, seguramente, dúas rulas. Co poema que a representa, moi ben. Que maravilla, que maravilla. Ben, queres ler o poema ti? Ai, que non tes micro. No, tiene que ser ese. Demasiado. Cuidado. Fundidas por signos polo ceo, pola terra e polo mar, desde o máis profundo dos tempos, dúas aves alzan palabras de amenceres, sons de despertar, para quen facedes posible estas almas arrimar. Que maravilla. Os poemas. Estas serían as 10 propostas, os 10 poemas. Vemos hai nomes como ten que escoitar estes nomes, eu sou un pouco miope, vou chegar, Rosa Oliveira, temos aí a Raquel Cerezo Martins, temos a Xorxe Sousa Braga, Xorxe C. Ferreira, João Pedro Messeguer, Melia Correa, Alexandre Santos e Álamo Oliveira. Salta a Marcia por alguma razón. Os nomeados, o público, despois de votar estes 10 candidatos, os máis votados foron estas tres poemas. Elas esvoaçaram, elas brincaram, e tanto do lugar trocaram que outro nome se tornou. Às vezes, ainda recordo esse nome que era o teu. Falo-te do tempo que demora um grão de areia a nascer. E tu revelas-me o encontro azul das águas, o movimento das vagas, o sopro do sal. O verão sabe-me bem. Gosto do calor que entra, da face quando fica iluminada. Gosto de ter luz nos olhos e gosto de ficar parada. Quando o sono não vem e aquelas noites não se arrefecem, é com o verão que sonho. Entón... O votación popular, o poema máis votado foi efectivamente o de Marcia, O verán sábeme ben. Temos O verán sábeme ben. Gusto do calor que entra, da face cuando fica iluminada, gusto de ter luz nos ollos e gusto de ficar parada. Cuando o sono non vén e aquelas noites non se arrefecen, é co vran que soño. Aquíétame o quente. Nin preciso falar. Basta ficar a ollar a liña torta dos montes co calor dos horizontes pra todo se endereitar. Pois, tamén pasará o premio Celia Méndez, que é responsable da Instituto Camões, o seu centro cultural en Vigo. Recolle a propia Marcia, chegouse até o poema. Marcia. Boa noite, muito obrigada. Obrigada por todo este encontro. Hoje faz um ano, precisamente hoje, que este livro foi editado. É o meu primeiro livro. E para mim é muito simbólico que um livro a que eu chamei As Estradas São para Ir seja hoje premiado num país que não é o meu, além fronteiras do meu país. Como disse a Rosalía, é importante criar pontes no lugar das fronteiras. E por isso estou muito grata, e estou muito grata ao amor que toda esta gente aqui tem pelo meu país, pela nossa cultura, por esta mistura e por esta troca que pode existir. Muito obrigada e boa noite. Ben, e xa rematamos cos poemas en lingua galega e en lingua portuguesa. É dicir, toda unha honra ter a Marcia hoxe aquí. Unha Marcia é honra, unha grande unha cantora. honra. Sí. Si podedes acompañar a carreira dela, é unha grande cantora, fantástica. Hoxe non vai cantar para nós, xa temos cuberta esa ficha Estas de mulleres cantora. danlle a todo. Mas con certeza vai, Sí. con certeza vai voltar algún ano ha de ser premiada. Eu creo que sí. Seguro que sí. Tócalle para outro ano, tócalle. Vale, pois agora vamos coas 10 músicas galegas nomeadas polo xury. Vamos a velas. O mar anda cheo de sal e na ferida duece. Tamén anda aquel amor que tarde ou cedo se esquece. Tamén anda aquel amor que tarde ou cedo se esquece. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ben, e as tres máis votadas polo público, a ver cales son. Que orgullo, bueno, os que votastes, que orgullo, ¿no? Que orgullo. Mirade, mirade, mirade o que hai aí, eh? Guadi Galego con Cólico, Xoana con Anceios e os de abaixo con Pasei pola túa porta. Déxame acabar o argumento, muller. A ver, di, a ver. Toda esta produción musical non vos dan gustiño aí de decir, ostras, que calidade. Onde están os canais para distribuir esta música? Onde están as radios que poñen estas músicas? Onde están? Esa, sí, a ver. Sí, estamos que non. Bueno, sería aí quen foi a escollida. Moi ben, e a música gañadora, Guadi Galego con Cólico. Non sabía. Entrega o premio Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. E recollo porque é Guadi, que efectivamente está connosco. A que Valentín. Aquí temos o... Só falta Guadi. Guadi, por favor. Guadi. Que sorpresa. Que tal? Boa noite. Eu trouxen tamén un papel, porque sempre me poño moi nervosa cando teño que falar. E entón, vou a facer como Rosalía, vou a intentar dicir o que quero dicir aquí, que tampouco é moito, eh? Rápido. Bueno, primeiro, grazas, obrigada. Os premios son sempre visibilizadores de obxectivos, non? Entón, a veces tócanche e a veces non. E o que mola é que non che toquen sempre, senón que lle toquen ás demás compañeiras tamén. Neste caso, este premio é un obxectivo educativo que se convirte en cultural, porque cando hai educación, hai cultura, e se hai cultura, hai educación. A música e a poesía tocan directamente na emoción. Se somos capaces, dende a emoción, de entrar na reflexión, o obxectivo está feito. Mudemos fronteiras por pontes. Longa vida ao galego portugués, na escrita, na música, pero sobre todo, na rúa. Obrigada. Obrigado. Ai, xa queda menos. Veña, pois cortamos o viño polo sur, non vamos a Ourense, bueno, aquí. Vamos a ver as propostas que o xurado encontrou máis atraentes desde Portugal. Eu creo que xa o vemos, as cancións máis escollidas polo xurado. Para que andar atrás daquilo que não controlo quando na verdade o essencial satisfaz? A maioria não está necessariamente certa. Questiona o que te dizem, mantém-te alerta. Não tenhas medo de arriscar, a vida é uma oferta, mas essa porta não fica para sempre aberta. Vais sempre fingir gostar de alguém. Gostas tanto ou tão pouco quando te convém. Vamos dançar o vira enquanto o vira dançar. Nha crioula sabe ninga de nas línguas cataquês. Berdiano cutuga pronto pa casa dentro de igreja. Um grogo richo pa que esse gago para diga queijo. Dentro tuga com crioulo niga não tá festejo. Não tá festejo, não tá festejo. Mas o que não percebi? Só sei que nunca terá um fim. No entendendo tropeçou numa vidente que jurou que mais à frente a sorte havia de sorrir. A cartomante, uma velha de turbante, intuiu pelo semblante um futuro a reluzir. Acho que já sou capaz, de fazer o que. O amor é tão tarde. O primeiro dia há de ser mais que o primeiro. Vem salvar-me por inteiro do futuro. Anos foram planos que te levaram daqui. Quantas vidas vou durar? Se caíres eu quero lá estar. Moi ben, que ben fai tamén. Que ben o fai. Estas son músicas que tamén teríamos que ter aquí a diario. Bueno, canto normalizaría a nosa lingua tamén na Galicia, non? Canto normalizaría? Falta que fai. No. Eu con a miña experiencia, así vou. Eu moro no Brasil, eu son máis galego desde que estou alí. Desde que viaxo ao Brasil, normalicei. Eliminei ratos, eliminei palabras, descastrapicei, bueno, é a miña experiencia. Sí, vale. En Coristanco aprendín moito tamén. Das patacas, non? Xa. Vamos alá entón cos tres candidatos máis votados, as tres músicas portuguesas máis votadas, que son Bárbara Tinoco con Outras Linguas, Cláudia Pascoal con Quase Danza e Miguel de Araúxo, A incrível historia de Gabriela de Xesús. Quen gañou? Quen foi a máis votada? Xa o sabemos. A máis votada foi Claudia Claudia Pascual. Pascual. Quase Danza. E agora vamos, xa, despois de cantar, entón, quen entrega o premio? Xosé Lago, subdirector xeral de Cooperación Transfronteiriza da Xunta de Galicia. Que pode seguir aquí, aquí o temos. Onde temos a Claudia? Temos a Claudia intervenida. Boa noite. Temos aquí o... Oh, Claudia, é súa vez. Un aplauso para Claudia Pascual. Parabéns. É muito bonito. Eu trouxe os meus pais hoje, esta noite, portanto, eu, olha, pais, é para vocês, podem levar para casa, está bem? Eu, na verdade, já me disseram que eu tinha ganhado este prémio já há algum tempo e eu tive mais do que tempo para preparar alguma coisa para dizer, mas não preparei. Portanto, só vou dizer o seguinte: esta música é o meu BI, o meu bilhete de identificação, a música encantada por mim e pela minha família. O vídeo apareço eu e a minha família. Aquelas pessoas que vocês viram no vídeo naquele bocadinho são os meus pais, os meus tios, os meus primos. Portanto, fico mesmo contente que esta música tenha a sua devida atenção e que vocês agora conheçam um bocadinho melhor. É uma grande honra. Muito obrigada. Que bon tamén. Ti vas de tren, eu vou de comboio. Eu piso freo e ti os trabóns. O tren. O comboio. Os freos. Os trabóns. Así non dá para namorar. El ten pixama, eu uso pixama. Eu dou-te um beijo e ti dás-me um beijo. Pijamas. Pixama. Beijos. Pico. O noso amor hai que cancelar. Pois é que difícil pode ser nos entender. Eu Mais non voume desenamorar, voume arritmar. Queda canción moito. Agora podedes facer como que non vistedes esto. Sí. Sí, foi pouco ensaiada, hai que completar. Como di miña nai, estades perdendo cartos. Sí. Pois nada, faltou a orquestra tamén, vamos. De aquí a Eurovisión, como a Claudia, igual. Pois, ben, pois sí, que difícil pode ser nos entender ás veces, non? Sí. Parece que hai tanto contacto entre tan Por eso hai que crear unha embaixada. É tan necesario, é igual. Hai ese tópico que diz que a ambos lados do Miño, bueno, no final do Miño, no trecho final, a vós, enténdese perfectamente, falan moi similar, a lingua é quase a mesma. Os netos xa non, os netos e as netas, cada un ten outras referencias, non? Os portugueses teñen a referencia de Lisboa, os galegos teñen varias referencias, bueno, de, sí, calquer cousa menos. Por iso se hai que arrimar. Por eso estamos facendo isto, efectivamente. Por iso se hai que arrimar. Fai falta unha embaixadiña, non? Unha embaixada, pero destas embaixadas que gostan a calquera, eh? Embaixada de amizade. Sabedes que estamos introducindo efectivamente ese premio honorífico da embaixada galego-lusófona. Ao gran Xosé Vial Moutinho. Este ano foi concedido ao Xosé Vial Moutinho. Este ano non pode estar aquí, el non pode. Sí, pero que podemos entregar o premio, non? Non vai poder estar, pero mandounos unha mensaxe que vamos a poñer agora. Vamos sí? a chamar primeiro aos entregadores. Pero sí, vamos a chamar a quen recolle o premio, que é o seu amigo e xornalista Luis Álvarez Pousa. Vamos a ver. Luis, que pode subir. E entregará o premio o flamante director da Escola de Oficial de Idiomas de Santiago, o saudosísimo Gonzalo Constenla. Estaremos xuntos. Ben, eu creo que podemos tamén xa oír a Xosé Vial, non? Un poquinho. Vamos a facer a entrega, sí, que queda a modo Moi ben, de discurso, sí. xa o di Xosé. A ver esa amizade, esa. Ai, moi ben. Temos o discurso do propio Xosé, parece máis interesante. Meus caros, um grande abraço de reconhecimento pela maneira simpática como quiseram atribuir-me mas este prémio acerca do prémio Ritmar, sobre o reconhecimento do meu modesto trabalho para o relacionamento dos nossos povos, o galego e do povo português. A primeira vez que recebi um prémio da Galiza foi em território português, em Vila Nova de Cerveira. Estava, logo a seguir ao 25 de Abril, estava eu com outros camaradas a pregar cartazes de solidariedade com a Galiza. Quando para um automóvel, como sabem, aquela estrada é que vai dar à Galiza, para um automóvel sai um senhor que vem por ali acima, muito ofegante, chega junto de mim, dá-me um abraço e diz-me: obrigado, muito obrigado. Ele estava emocionadíssimo, deixou-me ficar também muito emocionado, porque nós sabíamos o que é que estávamos ali a fazer, e regressou ao carro. Esse foi o primeiro prémio. O segundo prémio que tive foi o Pedrão de Honra, que me foi entregue na casa da Rosalía de Castro, e na presença de alguns dos grandes nomes da cultura galega. E estavam desde o meu irmão Mendes Ferrim, o Manuel Maria, o Uxío Novoneyra, o Isaac Dias Pardo, o Fráguas e Fráguas. Eu tenho pena de agora, creio que não estou em condições para poder deslocar-me a Santiago, por isso alguém me irá representar, algum grande amigo dos muitos que tenho aí do lado galego. Um grande abraço e obrigado. Boa noite, é para min unha honra poder representar a quen, por estar un pouco mal, non puido achegarse a Santiago para recibir este premio, non? E é unha honra porque é un premio xusto, non? É un premio de recoñecemento a quen foi, eu coñezo dende os anos 70, non? Un dos mellores embaixadores que tivemos en Galicia, naquela etapa negra, non? Para poder espallar o que aquí se facía en todo Portugal. E é tamén para min unha honra podelo representar porque precisamente este premio concedéuselle nas vísperas do 25 de abril. E eu tiven o placer, no, e a oportunidade de poder ter a Viale Moutinho por guía durante aqueles entusiastas, tensos, esperanzadores días despois do 25 de abril, cando eu cubría crónicas e facía crónicas do que estaba a acontecer para o diario no que traballaba, La Voz de Galicia. El foi un gran guía e, dende logo, dende entón, nunca deixamos de ter unha relación moi íntima, moi personal, moi culta e, ao mesmo tempo, moi solidaria. Por lo tanto, moitas gracias no nome de Viale Moutinho. E agora xa continuamos, que vai ser moito mellor que nos fale agora un home, ai, Gonzalo director. Gonzalo, outro momento. Quedamos con Gonzalo Teixeira, director da Escola de Idiomas de Santiago. Moi boa noite a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecer en nome de toda a comunidade educativa da Escola Oficial de Idiomas a presenza de todos vós, de todos vostedes. Moito obrigados por nos acompañar nesta sexta Gala Ritmada da Música e da Poesía Galego-Portuguesa. Obrigados por terem vindo a todos vostedes e agradecementos tamén ás autoridades e persoas convidadas por terem vindo. Quero agradecer especialmente que as administracións galega, provincial e local, a Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o Concello de Santiago teñen apostado por arritmar, por este noso proxecto da Escola Oficial de Idiomas desde o primeiro día dunha forma moi entusiasta. E, por tanto, agradezo ás institucións, pero tamén ás persoas que fan que estas cousas sexan posibles, neste caso, a Valentín García, a Mercedes Rosón, a Xosé Lago e tamén ao deputado provincial que non nos pode acompañar hoxe, a Xurxo Couto. Benvida tamén a todos os convidados que nos acompañan hoxe e tamén queremos darlles, por suposto, os parabéns e a benvida a todos os premiados e agradecemento por terem aceito os galardóns. É tamén, digamos, de xustiza agradecer ao alumnado e ao público en xeral por ter participado na escolla destes premiados con máis de 5.000 votos no total, non? O que fai xa, digamos, un premio con certa potencia, digamos. Tamén a todo o profesorado e o persoal da Escola Oficial de Idiomas que se implicou en todo o proxecto e que hoxe tamén nos acompaña aquí. Agradecemos tamén a todos os centros do ensino que se sumaron a este proxecto nesta sexta edición, tanto aquí como en Portugal, e algúns deles pois están nos acompañando esta noite. Desde a Escola Oficial de Idiomas estamos moi satisfeitos, en primeiro lugar, de que o noso alumnado aproveite este proxecto, que é un proxecto que dura todo o ano, un proxecto didáctico e pedagóxico, onde se xuntan a música, a poesía, o ritmo e a ritma, e desa forma a aprendizaxe de idiomas faise un pouco máis doada tamén. Queremos, con este acto, con este proxecto, celebrar a palabra, non? Que é a nosa arma de traballo, tanto como profesorado como alumnado que somos da Escola Oficial de Idiomas, a ferramenta que nos permite comunicarnos, sentir, amar, ser solidarios. Unha arma, en definitiva, de creación masiva, nas súas diferentes formas, en prosa, poesía, con sotaque do norte, do sur, do leste, do oeste, con ritmo ou con rima, como sexa. Queremos celebrar a palabra. E tamén que a través delas, das palabras, Galicia e Portugal e o resto da lusofonía fiquen irmandadas nun proxecto que celebra as ligazóns históricas, lingüísticas e culturais que nos unen, para o que contamos, como dicíamos, cunha total receptividade e entusiasmo das nosas institucións e dos nosos organismos patrocinadores. E, sobre todo, queremos partillalo con todos vós, agradecervos de novo a vosa presenza hoxe aquí, esperando xa agora que gostedes das actuacións a seguir. Moitas gracias, muito obrigado. Vamos continuar ca conta, que esto sí que non me aburro. Vamos ir regueifando. Falando menos. Sí, claro. Eu vouche con ese asunto. Sácame de aquí, Lupe, que non sei por onde seguir. Pero vamos a ver. Como é posible? Eu quero saber quen fixo este casting. Chaman unha regueifeira e A ver, eu que plantan teño, eu, quero dicir, eu son de Vimianzo. Eu que teño. Se es vimianzo, algo. Ah, ese conceito, hai un conceito que Lupe traballa que chámase, como dicir, digo eu, Sí. O torbo. O torbo, torbo vello, torbo vello, torbo vello. Palabra máxica. Unha palabra, bueno, a mí alucinou, porque éramos a tomar un café, que é iso, o torbo vello? E investiguei, no, que debe saberlo tamén. Torbo vén de torbe, a torbe son un tipo de urxe, digamos, sí, no, de xesta, no, desta planta, que ten unha raíz poderosa, que se chama a torga, o torbo, digo, o torbo. A ver se me vai acabar falando das patacas. Igual tamén. Mira ben o que vas dicir, A ver, iba con estanco, como Mira ben o que vas dicir, a ver. Iba con estanco das patacas. Pois arrancábase ese torbo para facer carbón no seu tempo. Entón ese feito de arrancar esa raíz profunda, fala desa raíz, non? Fala desa raíz, ese canto con raíz que tú sabes Canto dar. con raíz, canto aí, canto aquí e canto na mano, sí. Pero, a ver, Eu cando chego ti tes torbo? Eu criei nunha casa de comidas, nunha taberna tamén, cando cantaba meu avó, Vimianzo paraba, cuidado. Era de Baio, e era unha copla que sempre nos enseñou, e bueno, cantar, así xa Que nos collan confesados, xa estades avisados que mañán chove, eh? Mañán chove, mesmo que non Mañán canto. chove. Mesmo que non canto. É que chova. A ver, A ver, como sería? Subín ao monte Torán e por ver a miña Santiña. Subín ao monte Torán e por ver a miña Santiña. Heicho de dar miña nena, heicho de dar miña nena, heicho de dar miña nena, heicho de dar queridiña. Ainda vai. Bueno, pero tamén a mí alucinábame de pequeno por ese carácter de Agora canta o Vicente, mira ti como é un conto. Agora canta o Vicente, mira ti como é un conto. Vaite botando un amigo, vaite botando un amigo, vaite botando un amigo que non tes tojo dabondo. Ai, xa me mataste. Sendo así. Sonche cousas, está aprendendo o pobre rapaz, hai que deixar, non? Habrá que non esforzo, polo menos. Bueno, algo é algo. Vamos, vamos. Eu creo que ao final da gala igual algunha copla inteira bota máis, non sei. Igual, bueno, vou contando, vou contando. Vamos ter esa esperanza, a ver. Estou vendo que está esto montado xa. Eu creo que temos a man ok. Mira, veo, veo, que os dedillos para arriba. Ti moito falas, Vicente, boto a xa deste lado. Ti falas moito, Vicente, boto a xa deste lado. Creo que aquí xa a xente, creo que aquí xa a xente, creo que aquí xa a xente xa o ten aí preparado. Señores, acabou a fase de entrega de premios, estamos na fase de festa xa. É a vez de Vamos ca grande, grande, grande Claudia Pascual. Sabedes que é Eurovisiva, ela xa participou no Festival de Eurovisión, xa gañou o premio da RTP, do Festival Hai de unha cousiña que eu, eso de que o vira vira xa lle cansa. Ai non, eh? O vira vira non cansa, eh? Nunca cansa. O vira vira non cansa, tá eso de virarei como a roda do muiño. Non, eso vira Igual vira a décima non volta, cansa. igual a décima volta hai que ir parando. Bueno. Bueno, vámonos a escoitar, nós bailamos aí o vira vira. Non lle cansar moito cando todo Nós a vamos música. a bailar igual o vira vira. Vamos alá, señores e señoras, con todos vos. Claudia Pascual. E a súa banda. Perfecto. Estava a ver ali e tipo, epá, aquele pessoal canta muito mais que eu, não sei o que é que me podem fazer. Mas ok, vou tentar. Vim aqui cantar umas cançõezinhas, para não ser só prémios, que eu gosto muito. E vou começar pelo meu primeiro tema. Aquele que começou esta meu projeto a solo. Chama-se Ter e Não Ter. Como é que fazes isso? Diz-me outra vez. Eu cá estou bem e tu que contas? Como foi o teu mês? Amor e compromisso toda a manhã. Coladinhos abraçados através de um ecrã. Ter e não ter, abraçar o ar, sorrir assim ar que te tenho aqui. Querer e não querer mais, mesmo dividir, eu vou-te a ti. E já nem sei se te conheço. Jantar à luz da vela e um dia depois, sozinha com uma garrafa numa mesa para dois, corro atrás do teu olhar em busca de paz. Mas quando a noite cai aqui o sol renasce onde estás. Ter e não ter, abraçar o ar, sorrir a sonhar que te tenho aqui. Querer e não querer mais, mesmo dividido, dou-te a vida a ti. E já nem sei se te conheço. Ter e não ter, abraçar o ar, sorrir a sonhar que te tenho aqui. Querer e não querer mais, mesmo dividido, eu dou-te a vida a ti. E já nem sei se te conheço. Esta vitória é muito bonita, mas confesso que estou desiludida. Porquê? Porque eu pensei que aqueles grandes candeeiros lá em cima ficassem ligados. Isto parecesse tipo aqueles bares bué cheio de classe, com um veludo vermelho. Mas gosto muito, atenção, é muito bonito. Já vamos pulsar. Minha segunda canção também foi o meu segundo single, chama-se Viver. E normalmente eu canto esta canção com um grande artista que é o Samuel Lúria, mas ele obviamente não veio, porque eu não quis que ele viesse, que era só para mim, pois não. Portanto, vou tentar celebrar esta música sozinha. É muito raro fazer isto, mas acho que esta noite é especial. Trago manuais para tudo menos para o que der e vier. Chego preparada com o dom de esquecer. Cumpro o que é devido, com exceção do dever. Viver. E só vim cá viver. Ando toda a vida enquanto a vida me der pés para torcer. Trouxe cá as costas e o peito a fugir. Que nos espera. Só escapo por viver. Melhor que existir. Eu disse para não ligar. Eu vou atender, mas desculpa. Alô, Pascoal. Estou sim, quem fala? Aqui é o Samuel Luia. Samuel Luia, estás-me a ligar para o fixo? Então, o teu telemóvel nunca atende? Também é um bocado verdade. Mas olha, é estranho, estás-me a ligar à noite porquê? É que estas horas é... Por nada, nada. O que é que andas a fazer? Olha, eu por acaso estou na gala a ritmar. Ah, e vais tocar aquela? Aquela com... Oh, Tens de ver. Olha, por acaso estava mesmo nessa, tu interrompeste e estragaste a canção. É, estragaste. Mas posso entrar nisto? Se podes entrar nisto, eu não sei muito bem como, porque não estás aqui. Põe alta voz, põe no alto-falante. Posso tentar, acho que isto não tem alto-falante, mas não sei. Podes tentar. Ah, com a culpa fujo à falta, na revolta, mas resisto em pé. Parto, parto, esbarro os cacos, as mãos para socos e para cafuné. Faço planos e caminhos, não aprendo aos filhos que o correr corre. Esqueço o meu som, se eu fizer melhor. Toca a campainha, sempre à hora certa, perto do dois. Sem ser um, sem tentar, quando for viva para morrer hoje. Fujo ao vivo, ao terrorismo, tu queres corrigir. Trago logo mensagens que sempre custa sobreviver. Já sei o sentido disto. Pascoal, estás aí? Estou, mas a música ainda não acabou, deixa-me acabar se faz favor. Que é para... Beijinhos, adeus, vejo-te um bom concerto, gosto muito de ti. Gosto de ti. Já sei o sentido disto tudo. Quem mais diz é quem é. Quem mais está a dizer o refuto supera o rumo ao mistério. Vivem saltos da fé. Pois é. Pois é. As pessoas estão indo embora. Não gostam de mim, façam todos. Nem olharam para mim. Tá bem, eu perdoo. É assim, eu tenho aqui algumas canções. Disse bem, vou cantar os singles e tudo mais. Mas na verdade, está aqui um ambiente muito fofinho. Eu acho que vou cantar um tema que só vai sair para o ano, porque apetece-me. Não gravem, não contem a ninguém, mas para que conste. Ninguém me perdeu por azar, nem tudo o que tinha para dar por aí. Mas agora fico aqui sem dormir, à procura do que não descobri. Que será? Porque temo a pensar quanto posso mudar o que sou. Pois a minha certeza é o meu novo lugar. Pra lidar com dias vão, dou pequenos saltos em construção. Nada levo se não for lição desta vez, porque temo a pensar quando posso mudar o que sou. Pois a minha certeza é o meu lugar que és tu. Tento chegar ao pé de ti e dizer que a noite já não tem razão. Se casa vazia me preencher, então porque cheia não faz confusão. Porque temo a pensar quanto posso mudar o que sou. Tinha certeza em um novo lugar que és tu. Vocês não esta pessoa aqui da frente estava a olhar para mim com uns olhinhos tão lindos. Muito obrigada. Um aplauso para esta pessoa da frente. Gostei. Ai, que bom. Estava a saber muito bem, digo já. O que um bocadinho mal o jantar, estava ali atrás de mim, Joana disse: epá, vamos, sabem quando antes do palco fazem o mesmo. E consegui. E agora estou muito bem. Já jantei o estômago, estou muito contente com isto. Obrigada. Estou aplauso para o meu estômago. Nesta segunda música, não me apetece muito tocar no início, portanto tenho que pedir um favor, que era bater palmas comigo. Yeah. Mais grande questão de fazer rap. Tanto faz se a vida tem espaço de nós. Tanto faz se faz barulho, estrada, anda de frente para trás. Tanto faz se a luz vem ou não, castanho que é castanhar. Tanto faz se tu somente toca, que tem de dobrar. Tanto faz, tanto faz, tanto faz, tanto faz. Tanto faz se a casa é perdida, se eu no fim nunca fui ganhar. Faço imensos planos que não devia, quando me apago mais depressa do que escrevo. Apago-me mais depressa do que escrevo. Tanto faz se me corre atrás. Tanto faz se ganho, penso, quando mesmo posso levar. Tanto faz se diz ou mente, se o colete não é capaz. Tanto faz se não me importo, mas concordo se é eficaz. Tanto faz, tanto faz, tanto faz, tanto faz. Tanto faz se a casa é perdida, se o meu filho não foi ganhar. Faço imensos planos que não devia, quando me apago mais depressa do que escrevo. Ai, mais depressa do que escrevo. Está na altura de terminar. Eu não sei se há mais prémios para entregar ou não, e eu não quero ser a responsável por isso. Por isso, acho que tenho que acabar com a canção que foi aqui celebrada. Muito obrigada novamente por isso, foi mesmo especial. Portanto, aqui vai, Quase Dança. Vamos cantar un poquiño, vamos cantar un poquiño, que non se nos dé mal, que non se nos dé mal, que hoxe estamos de festa, a Galicia e Portugal, vamos pedir outro vaso para Claudia Pascual. Unha galega, cantora do Sesío, sí, unha rejeiteira cantora do Sesío. Eso que cantaste é... Sí, Portugal. Eso é Portugal. Sí, cantora do Sesío, unha desgarrada, unha desgarrada. Unha desgarrada, está bueno. Pois, bueno, o Vira todo é máis de niño de aquí, non? Do norte. O Vira é internacional, é de todos os lados. Moi ben. Sí, que, bueno, eu entendo que Claudia é do norte tamén, é miñosa. Sí, creo que é a zona de Gondomar, non? Gondomar, pero... Que nomes inventan, non? Como Gondomar, Gondomar, onde se vive ese nome? Sí, bueno, a ver, nós aquí tamén temos un Gondomar. A vera do Douro. Cal sería para ti, eh, esas preguntas así da volta. Cal sería para ti? Imagina hai 2000 anos, Sí? 2000 anos, non? Sí. Vai para atrás. Cal sería o río dos galegos para ti? O Anllóns. O Anllóns. Temos unha ponte romana, o Anllóns. Sí, Claro, sí, sí. con certeza, bueno, con esa foz aí de desembocadura fantástico, eu Sí. botaba. Estou no vendo, sí. Sí. Tal vez un pouco máis, imagina que máis do Mediterráneo, que un fenicio, un romano, cualquier cousa, vas fijarte, cal sería o río onde dice aquí comeza Galicia. Podo coller o Anllóns. Descartar. Xa, ti queres que diga é o Miño. Hai que descartar. Ti queres que diga o Miño, que é o noso río máis. Olha, hai tres, eu coñezo tres parroquias, tres freguesías que se chaman San Xoán de Caldo. Ah, eu tamén. Bueno, é unha. San Xoán de Caldo de Vimianzo. Claro, esa De toda a vida. San Xoán. De toda a vida esa coñecerala aquí tamén. Coñezo, San Xoán de Caldo. Coñezo outro que está aquí en Teo, aquí ao lado, que chama San Xoán de Caldo, efectivamente, está na gran parroquia. Sí. E hai un terceiro San Xoán de Caldo. Hai outro? Hai outro terceiro. Caldo, para os romanos, era un castro que había na beira dun río, efectivamente, para os romanos, me refiro, no tempo dos romanos, un castro, que se, agora é moito máis famoso polo porto que se construíu na beira do río mesmo. Ah. Ese calo. Era porto exterior destes ou como era? Exterior, máis ben, antes da foz. Ah, vale, vale. Ese calo é Porto, a cidade do Porto, a beira do Miño, Calo. Ah. A xente que vivía en Calo, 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 como se diga, Calo, Calo, non sei como se chamaba o Calo de Vimianzo hai 2000 anos Calo do Porto. Ese Calo, o Porto. Vale, era, como se chama os de Calo? Navalla de Ockham, que se di, como se chama os de Calo? Os calecos. Calecos? Ah, calecos. Os calaicos, os calecos. Vale, vale, xa che veu pillando. Sí. Entón, será que ven aí o nome de Galicia? Eu entendo que sí. Daquela ti dis que Calo, o Porto, o Douro, non? O Douro. Aí comezaba Galicia. Ah, vale, daquela o Douro sería. Exactamente, o río de Galicia. Que para aí? No. Moi ben, parece que tería ben. Non vais por aí, mira. O Douro sería o río dos portugueses, pero o río galego, agora vamos ca historia que eu teño, mira, o río galego, Guadi, Guadi, Guadiana, Guadi, árabe, Guadi, río, Lupe, lobo, vale, eso deixámoslo aparte, Guadi, Guadi, galego, o río dos galegos é Guadi galego. Que casualidade! Está, opa, mira que pasou eso, mira que pasou, que monte de Todos os parabéns. Sí, estou vendo que ela. Pois despois de Claro Pascual temos a intervención da nosa gran embaixadora. Grandes aplausos para Guadi Galego. Guadi Galego, todos nós. Vai, pois adelante. Vámonos. A canción que me deu un cólico en confinamento moi forte e caí no hospital público e pois sacáronme. Cheguei á miña casa e fixen este tema. Así que calquera diría que é unha canción de desamor, pero non. A aceptación do amor é algo que non purifica, di unha amiga miña que é médica, pero que, bueno, que axuda. Así que nada. Imos facer uns cuantos temas, así estamos aquí un pouco máis mermados, viñemos así en formato trío. Imos facer os temas que foron finalistas das diferentes, como se di, outras veces de Aritmá, porque xa fomos finalistas outras veces. Entón, este cólico, que foi o que gañou este ano, o seguinte tema é a balada de verán e o seguinte Fronteiras. Así que nada, imos facer a balada de verán. Estaba pensando eu que sería fantástico, así como refrendarnos no amor propio e a ver se somos quen de cantar o Eu son eu que di a balada de verán, non sei se coñecedes, pero podemos facelo así, non? Así, a ver si... É fácil, di solamente. Eu son eu. Intentámoslo. Eu son eu. E vós sois. Eu son eu. Bastante ben. Un pouco máis de anxo, non? Do amor propio e iso. Eu son eu. Vale, a ver se somos capaces. Imos alá. Eu quería escoitar as lembranzas doutras vidas. Vamos a recuperar a memoria confesar. Que. Nos verdes, onde a noite fai o celeiro, un rito precido e lento como o día perdendo tempo. Tempo que pasa non para sen pedir o consentimento. Tempo que toma partido polos amores cada vez máis fríos. Mentres tanto ti e mais eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e mais eu buscamos ollares de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Despertaba nas flor, mentres as lúas soñaban cun roteiro de esperanza para toda a súa manda. Unha parola coa xente nas paradas de cada bairro, nunha aldea ou nunha beira, na sombra de cada carballo. Mentres tanto ti e mais eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e mais eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Non alimentas meus medos, eu xa non creo nos teus. Son paxaro aventureiro polos camiños do ceo. Non alimentas meus medos, eu xa non creo nos teus. Son paxaro aventureiro polos camiños do ceo. Non alimentas meus medos, eu xa non creo nos teus. Son paxaro aventureiro polos camiños do ceo. Mudamos fronteiras por pontes. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbas lendas vellas que non queren nen lembrar. E nós pouquiño a pouco ímonos situando, construíndo barricadas no país dos alalás. Nós en corpo e alma, nós comprando calma, nós cousa por cousa sen podernos despistar. Nós ameidadoras, nós conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá. Nós que resistimos séculos de forza, nós as matriarcas do país donde traballo. Comezan as historias cun homes encumado, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbas lendas vellas que non queren nen lembrar. Nós habitadoras, nós conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá. Nós que resistimos séculos de forza, nós as matriarcas do país nunca levar. Nós habitadoras, nós conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá. Nós que resistimos a séculos de forza, nós as matriarcas do país dun tal. Vamos fuerte! Breogán. Na mesa de son, Manolo Lugaro. Graciñas á Escola de Idiomas, Ana Lucía, e toda a xente que estivo aquí a traballar. Á miña dereita, o meu irmán Guillermo Fernández. E á miña esquerda, o meu preferido, Roberto Grandal. Despedímonos. Despedímonos. Entramos na revolución dos cuidados. En todas as revolucións que quedan por vir. Creemos neste país, creemos na lingua, creemos no feminismo, creemos na vida propia. Así que, compañeiras, a loita continúa. Graciñas. Soñar un horizonte, beber curiosidade, medrar sen ser máis alta, ulir a túa memoria, picar sen rozar pel. Até aquí chegamos, non? Este é o, este é o que deu de sí a gala. Hai que dar o remate. Non? Eh? Hai que dar o remate. Hai que dar un remate xa, nada máis que recoller e marchar pa casa. Queremos facer son estas cosas, a mí non me fai moita gracia, pero facer unha foto aquí de Hai que facer de unha todos foto, sí, obligatoria, de dos os entregadores, das premiadas. As premiadas, se podedes ir subindo xa, colledes esa coraxe para irmos subindo. Sí. Que máis? Ti vas botar unha copla xa, supoño, A ver, pero, vamos a ver, Vicente, pero que pregunta é esa? O que eu estou esperando é a ver se ti cantas algo. Pero bueno, non sei. Pero xa cantei, xa cubrín a miña xa cubriu o seu cupo e xa está. Estade moi atentos ano que vén, no? Xa está acabando, xa ven aí. Sí. Para ver que a quen hai que votar. Sabes? Xa estamos amañando aí, xa estamos maquinando pa a gala do ano que vén, eh? Ese xuri traballador aí, ese xuri escollendo Ata Vicente as vai aprender a rejeifar de aquí ao ano que vén. Xa Se me dan tempo xa verás. Sí. 4, 5, 6, 8, vale. Daquela votou a Abranques, Compostela capital. Que viva sempre esta festa de Galiza a Portugal. Esta festa de Galiza a Portugal. Galicia a Portugal, Galicia rima con arrimar Portugal, non podes poñer arrimar Portugal. Ai, eu sigo che ca copla, cantando con alegría. Non me fai falta a espada, que viva a lusofonía. Que viva a lusofonía! Aí estamos. Así somos todos. No, que fai? No, no, non te vendo a Claudia. No. O rapaz xa me marchou, eh. Mirade como eu intento. Pois teremos que dicir, hai algún agradecemento? Podo dicir, como non, agradecemento á parte técnica que nos acompaña, Nordesía, con Víctor Bello, con Xavi Bello, con Paula gonzález, con Alex Raña. Hai un ambiente detrás de escena. No medio, atendeme esta razón, os técnicos do auditorio, Alberto nas luces e Iván no son. Eso, e todo o equipo técnico do auditorio. Moi ben. Aos responsables de prensa e comunicación, que son Javier Sobrado, Valeria Pereira, xa ela, hai que citalos, veña, no, Valeria, podedes sair a escena tamén, eh? Sí, todos para a foto, veña, os vídeos a cosa de Punctum, onde está Carlos, Víctor, Olivia, bueno. Sí, todo o mundo para a foto, veña, que nos podemos arrimar. Pois... Veña, xa aquí rematando, vouno decir de primeiro. Un aplauso para Vicente, ai, aquí o meu compañeiro. Non preparei unha para ti. Este grande aplauso continúa Elena López Velasco, como sempre. Grande improvisadora, grande requintista destas terras de Santiños. E ata o ano que vén. E ata o ano que vén, ano que vén ha de haber máis. Pois nada, pois non sei, se queredes mirar como se tira a foto... Ah, no. Estamos todos xa, entón. Ah, Ai, espérate un momento, xa che digo o que pasa, porque aquí a xenerala hoxe non marcha pra casa. Indo teño que dicir, diu aquí a regueifeira, a comprar as camisolas que teñen aí fora a feira. Vamos.